Ola amigos, benvindos ao Código AMAT. No vídeo de hoxe vou explicar o código ENU e tudo relacionado con a modificación dos nomes dos pasaxeiros. Antes de comezar con a miña explicación, recomendo que vocês asistan ao vídeo anterior no cual explico en profundidade o código EN e tudo relacionado con a introdución do nome dos pasaxeiros. Comezo con o vídeo de hoxe. Vamos! Nas 4 primeiras páxinas, 1, 2, 3 e 4, farei unha presentación de como traballar con modificacións e cancelamentos de nomes. Nas dúas últimas páxinas, 1 e 2, veremos exemplos de transaccións. HINM e HINAME permiten acesar páxinas e axudas sobre como introducir ou modificar informacións do nome dos pasaxeiros. A seguir vemos un exemplo de como acesar unha páxina de axuda específica sobre o tema do nome dos pasaxeiros. Neste exemplo, a páxina específica que queremos acesar é representada pelo código GPCHA274. O primeiro paso é digitar HINM. Depois de presionar Enter no teclado do computador, aparece unha lista con varias liñas informativas. Todas as liñas informativas ten un código no inicio da liña similar a GPCHA274. Debemos digitar ese código e presionar Enter no teclado do computador para ampliar as informacións desa liña específica. Neste exemplo, seleccionei a liña que ten o código GPCHA274. RTN permite recuperar todas as informacións relacionadas aos nomes dos pasaxeiros que teñan sido xeradas previamente dentro dunha reserva, tamén chamada de PNR. As informacións xeradas dentro dun PNR poden ser inseridas manualmente por nós ao escrever transaccións. Segmentos informativos tamén poden ser xerados automáticamente pela Amadeus con o obxectivo de ampliar as informacións que tivermos inserido anteriormente nós. Vamos ver algúns exemplos de códigos que aparecen neses segmentos informativos xerados automáticamente pelo Amadeus. AN aparece cando adicionamos elementos ao nome. CN aparece cando mudamos elementos do nome. XN aparece cando cancelamos elementos do nome. Agora podemos ver XE3. Esta transacción permite cancelar totalmente as informacións do segmento número 3 de unha reserva. Lembro novamente que unha reserva é chamada de PNR. Outro exemplo é XE3,4. Esta transacción permite cancelar totalmente as informacións do segmento número 3 e do segmento número 4 dunha reserva. Con XE3-5 cancelamos os segmentos 3, 4 e 5 da reserva. Na próxima páxina farei breves comentarios sobre situacións particulares que poden ocorrer cando unha compañía aérea observa actualizacións, mudanzas ou erros nos nomes dos pasaxeiros. Ás veces, as compañías aéreas non aceitan actualizacións ou mudanzas dos nomes dos pasaxeiros.
O resultado de unha modificación do nome pode ser o cancelamento dos segmentos da reserva que estexan afectados. As compañías aéreas ten autorización para cancelar automáticamente eses segmentos do PNR. Debemos ter certeza de que a compañía aérea recebeu a mudanza ou actualización do nome dos pasaxeiros. Para iso podemos facer unha ligación telefónica ou enviar un email. Se cometemos erros ao crear un PNR, é aconsellável facer unha ligación para a compañía aérea mesmo sen ter xerado un localizador na reserva afectada. Vamos para a cuarta páxina. Aquí podemos ver dúas maneiras diferentes de modificar o nome, unha e dúas. O que vou explicar nesta páxina é moito importante para entender correctamente as transaccións das últimas dúas páxinas. Máxima atención, por favor. A primeira maneira de modificar un nome consiste en escrever o número do segmento do PNR onde se encontra o nome e posteriormente escrever unha barra oblicua e a nova información que irá modificar o nome após a barra oblicua. Esta forma pode ser utilizada tanto en modificacións de nomes cuanto en modificacións de outras informacións que estexan dentro de unha reserva, que tamén é chamada de PNR. Esta forma de facer informacións tamén vai modificar os elementos do tipo SSR que está asociados á información principal que foi modificada. Lembra voces que o Amadeus xera, algunhas veces, segmentos informativos de maneira automática para complementar o que nós temos escrito na reserva. Con esta forma de facer modificacións, esas informacións complementares que Amadeus adiciona automáticamente tamén son afectadas. A segunda forma de modificar un nome consiste en escrever o código en EU no inicio da transacción que ya expliquei anteriormente. En EU é a abreviatura de dúas palabras en inglés. Name Update. Esta forma é utilizada apenas para a modificación de nomes. Esta forma de facer modificación de nomes non cancela nem modifica outros nomes de outros pasaxeiros que estexan na mesma reserva. Esta forma tamén non cancela nem modifica os elementos do tipo SSR que estaban asociados. Esta forma tamén non modifica as informacións das crianzas e dos bebés que están asociados ao adulto afectado pela modificación do nome. Agora vou explicar as dúas últimas páxinas, unha e dúas. Podemos ver moitas transaccións nas quais son utilizadas as dúas formas de modificar nomes explicadas na páxina anterior. Primeiro exemplo, 3/. Permite remover as informacións que están entre parénteses no segmento número 3 de unha reserva. Outro exemplo, 3/, CHD, permite adicionar o código indicativo de unha crianza, que neste caso é CHD, ao segmento número 3 dunha reserva. Outro exemplo, 3/ we open paréntesis, INF/José we close paréntesis, permite adicionar o código indicativo dun bebé, que neste caso é INF, ao segmento número 3 dunha reserva. Ao mesmo tempo estamos adicionando o primeiro nome do bebé, que neste caso é José.
Outro exemplo, 3/ open parenthesis INF Amado / José close parenthesis permite adicionar o código indicativo do bebé, o primeiro sobrenome do bebé ou o primeiro nome do bebé ao segmento número 3. E outro exemplo é 3/ open parenthesis INF García / María / 13JUN33 we close parenthesis. Permite adicionar o código indicativo de bebé, o primeiro sobrenome do bebé García, o primeiro nome do bebé María e a data de naxemento do bebé, que neste caso é o 13 de xuño do ano 2033. Vamos para a última páxina. Na parte superior fiz un cuadro con 3 transaxoes que ten o mesmo objetivo, modificar nomes e sobrenomes de un pasaxeiro adulto. Este pasaxeiro está no segmento número 3 de unha reserva. Esa característica é común para as 3 transaxoes. A primeira transaxao, en U3 Amado González / Alfredo. Permite actualizar un nome e 2 sobrenomes usando o código en U no inicio da transaxao. A segunda transaxao, 3/1 Amado / Alfredo, permite actualizar un nome e un sobrenome usando a primeira forma de actualizar nomes que eu expliquei na cuarta páxina do vídeo de hoxe. Geralmente, adicionase o número 1 antes do sobrenome cando na mesma reserva existen varios pasaxeiros con o mesmo sobrenome. O número 1 indica que estamos modificando apenas un pasaxeiro que ten o sobrenome Amado. Se houber modificación en 2 pasaxeiros que teñen o sobrenome Amado, debemos escribir o número 2 en vez de escribir o número 1. Na transaxón anterior, non escrevemos o número de persoas que están con sobrenomes Amado González aquí. Geralmente, ese número non é escrito na frente dos sobrenomes cando existe apenas un pasaxeiro con os mesmos sobrenomes en unha mesma reserva. A terceira transaxao, en U3/1 Amado / Alfredo MR, permite actualizar un nome e un sobrenome usando o código en U no inicio da transaxao. Podemos ver o código MR no final da transaxao. MR serve para indicar que o pasaxeiro é un home casado. A seguir, podemos ver un cuadro con 2 transaxoes que ten o mesmo objetivo, modificar o primeiro nome de un pasaxeiro adulto. Ese pasaxeiro se encontra no segmento número 3 de unha reserva. Esa característica é común ás 2 transaxoes. A primeira transaxao, 3/ José, permite actualizar o nome utilizando a primeira forma que expliquei na cuarta páxina do vídeo de hoxe. A segunda transaxao en U3/ José permite actualizar o nome utilizando o código en U no inicio da transaxao. Vamos ao último exemplo. En U3-4/2 Amado / José space MR / María space MRS. Permite actualizar o nome e o sobrenome de un home que se chama José e de unha muller que se chama María. Ambos se apellidan Amado. José é un home casado, María é unha muller casada. Nesta transaxao, vemos que depois do código en U aparece 3-4. Iso significa que estamos modificando ao mesmo tempo as informações dos segmentos 3 e 4 de un PNR. Amigos, chegamos ao final do vídeo. Os vídeos a seguir serán executados da mesma maneira que eu fiz, ou sexa, explicar cada unha das partes de Amadeus da forma máis extensa posible. Lémbrese de se inscrever e curtir este vídeo se você gostou deste vídeo. Non se esqueza de compartillalo con cualquier persoa que possa estar interesada.
Sería un bon presente tanto para quen precisa dun reforzo quanto para quen non entendeu o programa. Acima de tudo, sería un bon presente para estes últimos, que agora ten unha segunda chance con meus vídeos para aproveitar o tempo e o diñeiro alocados no pasado e que finalmente poderá lucrar. Moito obrigado e voute dicer a mesma coisa de sempre. Amor para ser amado.